O dito é para comer Lugo non é soamente unha frase publicitaria, é resultado do prestixio e a importancia do sector gastronómico lucense. Para impulsalo e promover os seus produtos, a Asociación de Hostaleiros, co apoio da Deputación, creou o programa Exaltacións Gastronómicas, que este mes de maio está protagonizado polo queixo do Cebreiro, a terneira galega e os grelos de Galicia. Estas xornadas naceron para conxugar para conxugar eh, a produción dendo do agricultor ata o último, a última referencia gastronómica de todos estes produtos que son os clientes dos nosos, dos nosos restaurantes. 51 establecementos de hostalería de toda a provincia ofertarán do 17 ou 26 de maio pratos elaborados con estes produtos de orixe acreditada cada vez hai máis persoas, hai máis colectivos que elixen xa determinados destinos turísticos pola gastronomía. A gastronomía xa é un pilar fundamental a hora de que a xente elixa destinos e se mova. As exaltacións gastronómicas celebraránse cada mes promovendo diferentes produtos da provincia. Cada unha ten unha duración de 10 días. A seguinte será do 21 ou 30 do mes de xuño, onde será quenda da merluza do pincho de Burela, o lacón galego e do pemento de Mougan.